Vale, moi ben, gracias, Arturo. Buenas a todas e a todos. Imos seguir coa fauna. Esta vez imos dar un pouco de salto en volume dos bichos que estamos estudando. Eu me dedico a estudar Iván a micro, eu a meso e a macrofauna, vale? O que imos aportar aquí, falo en plural, porque tamén está feito en colaboración con Carlos Fernández da Universidade de León, que desgraciadamente hoxe non pode estar aquí por unha xenda moi apretada en León. Imos aportar os resultados que imos obtendo do estudo destes xacementos arqueolóxicos do Plistoceno galego e imos ver un pouco as problemáticas que atopamos e como imos tratar de solventalas. Primeiro nos temos que ubicar no espazo e no tempo. Onde imos atopar estes xacementos? Pois nas serras orientais, polo motivo que xa se ten dito antes de é onde temos as covas é o único sitio onde imos poder recuperar restos orgánicos. Entón, esta lista, que xa de por sí non é especialmente ampla de xacementos arqueolóxicos e paleontolóxicos do último período glacial, a temos que reducir máis, porque nós o que queremos é estudar os arqueolóxicos. Entón, de esa pouco máis de 12 de xacementos nos quedamos só con 3, que son a Valiña, Valdabar e Covairós, que é o material fundamental da miña tese. Entón, comezando co xacemento que nos aportou o maior volume de restos e secuencia máis completa, penso que xa falamos da abondo das datacións e como funciona este xacemento. Simplemente dicir que os niveis que aportaron o maior volume de restos serían o musteriense ou o riñaciense, porque no gravetense obedense superior os problemas, un pouco os problemas erosivos e de acumulación dos que falaban Pedro e Augusto e demais, son niveis moi pequenos e moi alterados, polo que o volume de restos é moi pequeno. En calquera caso, é un xacemento no que a presencia antrópica abunda por todas partes, temos un conxunto industrial moi rico, unhas poucas pezas industriais feitas sobre materia prima faunística e, sobre todo, o punto que puxo Covairós no mapa, a arte da que falará Tania a continuación, e uns poucos adornos persoais que está aquí Brais presente, que está estudando no seu traballo de fin de máster. Entón, que nos di a fauna? Nesta especie de collage que puxen aquí para que vexamos un pouco rápido o que temos, é que, por unha parte, temos o que ainda se pode ver cada vez menos no Monte Galego, como cervo, corzo, xabaril, etc. E logo entramos xa nas especies típicas do Plistoceno superior peninsular. Teríamos o leopardo, teríamos a hiena, bisonte, suros e algunhas especies das que hoxe en día xa non existen en ningún punto do planeta, que se extinguiron por completo, como por exemplo o rinoceronte laúdo. Entón, entrando un pouco xa en profundidade nesta fauna, que temos? O taxón máis abundante son sempre os osos. Falo en plural de osos porque temos tanto oso pardo como sobre todo oso das cavernas, que máis do 90% dos restos. É unha especie que está tan representada en parte porque o xacemento funcionou como cubil destes animais durante moitos momentos ao longo do Plistoceno superior e teñen a mala costume de morrer cando están hibernando, entón estes restos se conservan bastante ben, por eso temos máis da mitad dos restos. En calquera caso, como a nós o que nos interesa a intervención antrópica e nos osos é mínima que podemos atopar na cova, uns poucos restos nada máis, temos que dar o salto xa ás especies de herbívoros. En este caso, o herbívoro mellor representado en calquera dos niveis do xacemento é o cervo, con case o 20% dos restos. E tamén é sempre o que concentra o maior volume de evidencias de explotación antrópica, é dicir, restos de osos, por exemplo, temos moitos, pero non están explotados polos nosos antepasados. En cambio, o cervo, prácticamente todos os que atopamos teñen algún tipo de evidencia. E logo temos un dos principais problemas deste tipo de xacementos nos que se acumulan moi rápido os restos de distintas ocupacións, que é difícil diferenciar o axente responsable da acumulación e alteración das peces. O mellor exemplo, neste cúbito dun herbívoro de gran tamaño, sabemos que foi aportado por neandertais, porque temos marcas de corte que nos están falando de que esta peza foi desarticulada e seguramente consumida. Estes neandertais abandonan este campamento, que serían ocupacións curtas e rápidas, e logo entra un carnívoro, que podría ser un lobo ou unha hiena, e o que fan é roer o oso, aproveitar o que podía quedar todavía, os nutrientes que lle quedaban, e en xeral isto que nos está falando de que son ocupacións curtas e que se suceden moi rápido no tempo. É posible que nunha estación estén os neandertais e na seguinte se entren os carnívoros. Entón isto evidentemente fai que sexa difícil diferenciar os restos de cada episodio. Entón, por falar un pouco das desgracias, a máis grande que temos é que os restos están completamente machacados, algo bastante típico nas covas. Aquí vos puxen, case o 90% dos restos son de menos de 4 centímetros, e non porque sexan pezas pequenas como dentes ou falanges, senón que non temos un oso inteiro prácticamente. A que nos leva isto? Que o 75% dos restos non se pode determinar a que animal pertence ou que parte do corpo, e isto en parte ten moito que ver cos procesos postdeposicionais. Aquí o efecto postdeposicional máis importante é a presenza da auga. Isto é algo que imos ver que é unha tónica que está presente nos tres xacementos que estudamos.
Neste caso, case metade dos restos teñen calquera tipo de alteración relacionada con auga, dende un máis suave, que pode ser simplemente un rodamento dos bordes, ata pezas que están completamente disoltas pola acción deste elemento. E logo, outra consecuencia disto é que identificamos poucas evidencias de actividade tanto dos nosos antepasados como de carnívoros. Aquí vos puxen un 6% dos restos con evidencias antrópicas, case un 12% de carnívoros. Estes porcentaxes baixas non o temos que entender como que do 80% dos restos ninguén actuou, que simplemente apareceron aí por xeración espontánea. Evidentemente, alguén aportou eses restos. Algún animal pode morrer naturalmente, sobre todo os osos, pero casi todos os ungulados seguramente serían aportados. O que pasa é que con un material tan alterado non sempre é doado identificar estas marcas, sobre todo porque moitas veces se borran por completo. Ben, cambiando de terzo, imos a Valiña, é un xacemento que a nivel cronolóxico se podría equiparar máis ou menos co nivel 2 de Covairós, que é o Viñaciense, non sen problema, porque vemos que algunha adaptación ten un marxe bastante amplo. E, bueno, se en Eirós falábamos de que tiñamos unha presencia antrópica por todas partes, na Valiña esta presencia antrópica hai que collera con pinzas, vale? Temos un conxunto industrial lítico moi pouco numeroso, de un par de dúcias de pezas, que, en calquera caso, xa a súa presenza nos está falando de que, evidentemente, aquí houve personas no Viñaciense. Temos tamén un conxunto industrial enoso con unha serie de zagallas que nos poderían dar máis información, pero pareceron descontextualizadas, porque temos que ter en conta que esta cova foi reventada por explotacións mineras. E logo temos, pola contra, abundantísimas evidencias de que as hienas realmente son as protagonistas neste xacemento, vale? Entón, que nos di a fauna deste xacemento? Vemos que a grandes rasgos, pois, non é tan distinto do Eirós, é un abanico moi amplo, as especies, a maioría son as mesmas, simplemente destacar que temos aquí as primeiras aparicións polo momento en Galicia de algúns animais como o porcoespín, que non tiñamos ningún, e a marmota, que son animais que nos van dar tamén unhas inferencias climáticas bastante importantes. Ben, entrando xa un pouco máis en profundidade nesta fauna, temos que o cervo volve a ser un ungulado máis frecuente, neste caso non por aportación antrópica, senón seguramente por aportación de carnívoros. Carnívoros, principalmente estos de aquí, que son as hienas, son os que nos deron o maior volume de restos. É importante ver tamén que destes restos hai moitísimo infantil e moito senil, isto que nos está falando de que estas hienas están ali seguramente vivindo, establecendo un cubil, que tamén nos dá esta liña de investigación a abundante presencia de coprolitos, vale? Estas bolitas de aquí, o que son é heces fosilizadas, basicamente. As hienas están vivindo nesta cova, están marcando o seu territorio. Máis elementos que nos falan do protagonismo das hienas neste xacemento, que prácticamente o 100% dos restos de mesomamíferos e macromamíferos teñen algún tipo de marca dental asociada. Aquí, por exemplo, o que estamos vendo é uns roídos nun metápodo de cervo, aquí nun astrágalo, que é o oso que temos aquí no tobillo, neste caso dun gramóvido. Independentemente do taxón que sexa da parte do corpo, en case todo temos marcas de que as hienas estiveron actuando, por lo tanto son as verdadeiras protagonistas. O que non quere dicir que non houbera tamén unha presencia antrópica. E logo, un terceiro episodio despois desta presencia antrópica desta actividade das hienas serían os lepóridos. Os lepóridos representan máis do 80% dos restos do xacemento, principalmente coellos, pero tamén algunha liebre, e serían este terceiro episodio porque serían aportados non por humanos nin por hienas, senón por raposos e aves rapaces. O terceiro e último xacemento que estamos estudando neste proxecto é a cova de Valdaváramo. É o que nos está falando da ocupación máis recente, estamos xa no madaleniense no tránsito entre inferior e medio. Temos un conxunto antrópico que é bastante rico, estaría nun punto intermedio entre Covairós e a Valiña, que ademais se completa co que ata agora é o conxunto de industria e decoración en materia prima faunística máis rico que temos en Galicia, que veremos a continuación. E, bueno, da fauna que podemos dicir? Con esta perspectiva sabemos que hai unha diversidade moito menor, temos que ter en conta que xa estamos nun momento moito máis avanzado do Plistoceno superior, xa superamos os momentos máis duros da glaciación, aínda que todavía sexa un clima que non é para meterse na playa, pero bueno. E que temos? Que os grandes mamíferos do Plistoceno, a maioría xa se extinguiron nesta zona. Nos quedan algún, principalmente bisonte euro, ou incluso chegar a vivir en momentos históricos, pero bueno, leopardos, hienas, oso das cavernas e todo eso xa desapareceu do noso territorio. E que temos aquí? Pois, o principal rasgo da Valiña, de Valdavara, é que é un xacemento no que o ungulado predominante é o rebezo. O rebezo é un animal que non é extraño no Cantábrico, está presente na maioría de xacementos, pero é raro que teña porcentaxes tan altos, vale? Hai moi poucos xacementos dominados por este animal.
Aquí falamos do 40%, pero bueno, collendo todos os indeterminados de talla pequena e tendo en conta que non hai corzo ni nada máis que se poda semellar, chega ata máis do 80%. Pero estes rebezos non temos que pensar que foron aportados pola especie humana. É posible que sí, pero en xeral a subsistencia antrópica se centraría no cervo. Ademais, nunha estrategia de caza moi típica do madaleniense que é a caza de grupos de hembras de cervo coas súas crías recén nacidas. Temos que casi todos os cervos en estes xacementos son perinatais. Os rebezos, en cambio, estarían máis ensellados a actividade de lobos nesta cavidade. Temos un volume de marcas que vemos a continuación que é bastante elevado. E, bueno, por último, que os comentaba, que esta presencia antrópica é difícil de detectar é indudable porque temos en gran parte este conxunto que nos fala de ferramentas e elementos de decoración que fixeron estes ocupantes e que nos leva ao Cantábrico, é dicir, é un estilo de decoración e un estilo de forma de facer as ferramentas que nos fala que esta xente ven da cornisa cantábrica. E volvendo un pouco ás desgracias que temos aquí nestes xacementos, sabemos que a fracturación incluso superior a que temos en Coveiros, os restos están completamente machacados. Temos, unha vez máis, unha presenza de agua moi importante. Temos que ter en conta que nas covas algo de agua sempre hai. A fin de contas se formaron porque a auga disolveu o calizo, entón, en momentos húmidos sempre volve. A presencia antrópica bastante baixiña do 3% dos restos, centrado sobre todo, que vos dicían, nos cervos e moi poucos rebezos, e as marcas de carnívoros algo xa máis elevadas, enfocadas sobre todo nos rebezos, pero tamén no resto de taxóns, e volvemos a ver o mesmo problema que tiñamos en ellos, que é que realmente o 80% dos restos non sabemos quen os aportou. Entón, con estes resultados, o que vemos é que temos unha serie de problemas bastante claros. O primeiro é a fragmentación. Temos un conxunto moi difícil de identificar, que nos dá moi poucos restos que podamos ver, que en calquera caso non hai que ver todo negativamente, seguramente todas as especies principais están ben identificadas, simplemente nos falta ver igual un pouco de proporcións. O que sí que é máis notorio que, con tanto porcentaxe de osos sen identificar, hai moitas marcas interesantes, marcas de corte, marcas de carnívoros, que non podemos asociar a un animal ou a unha parte do corpo, entón nos falta unha gran parte de información. E por último, que mentras que Iván nos falaba da gran información paleoecolóxica que nos dá microfauna, estes animais máis grandes non nos dan tanta. Por exemplo, o cervo é un animal que é un todoterreno, pode estar prácticamente en calquera hábitat. O oso das cavernas, mentras haxa cavernas, pois vai estar. Sí que temos cousas como os rebezos e as cabras, que tampouco é que nos den unha gran información, nos din que hai montaña, non é unha sorpresa cando vas a excavar. E cousas como o rinoceronte laúdo ou marmota que nos falan de o que dicíamos antes, que calor precisamente non facía. Pero non temos unha identificación máis precisa, entón. O que estamos a facer agora, Carlos e Maseo, é incorporar metodoloxías que nos permitan paliar estes problemas. A primeira destas metodoloxías é o estudo do microdesgaste dental, que esta información que nos dá é, por así decirlo, a última comida dos individuos que atopamos neste xacemento, e a última comida nos vai falar de que medios eran os que predominaban nos alrededores da cova. Por exemplo, nós temos este cervo, que, como vos dicía, o cervo vive prácticamente onde lle dá a gana, con excepcións. Entón, nós, a grandes rasgos, podemos ter que, perto da cova, podamos ter pradarías, que podamos ter zonas de matorrais plistocénicos, que teñamos zonas máis boscosas. Entón, como podemos saber estes cervos por que medios se movían máis? Pois, facémoslle un molde ao dente, o enchemos con resina tóxica transparente, porque nós non imos estudar a peza directamente, senón o duplicado. Isto pasamos pola lupa e nos dá unha imaxe como esta, que aquí a consunción de estrías, de microperforación, de desconchados, etc., o que nos está falando é de distintos tipos de vegetación, distintos grados de abrasión por presencia, por exemplo, de polvo no sedimento, etc. Entón, a partir de isto podemos saber que tipo de alimentos estaban ingerindo estos animais e, polo tanto, en que medios se estaban movendo. Bastante en liña con isto, teríamos o estudo de isótopos estables, vale? Se o microdesgaste nos dá a imaxe máis preto da morte do animal, o estudo de isótopos estables nos compensa dando unha perspectiva máis ampla, porque estes elementos se renuevan en ciclos bastante longos no noso corpo. Entón, vai un pouco na mesma liña. Isto é unha gráfica que non é miña, que extraio deste artigo, no que se pode ver onde se ubica cada animal segundo a súa dieta polas porcentaxes de os isótopos estables de nitróxeno e de carbono. Entón vemos que a grandes rasgos os carnívoros estarían nunha posición superior que omnívoros herbívoros, porque cada vez que te comes un ser vivo heredas un pouco da súa huella isotópica. Entón isto é moi interesante no caso dos herbívoros para ver que tipo de vegetais están consumindo e ver en que grupo se ubican. É un dato que se pode conxugar moi ben con microdesgaste.
Cal é o problema dos isótopos? Que é unha metodoloxía bastante destructiva, vale? O microdesgaste é cero invasivo, ti fas o molde e logo limpas a peza e xa está, ninguén pasou por ali, pero aquí tes que facer a extracción, é un proceso ademais moi complicado que aquí non podemos facer, por iso estamos colaborando agora a través da miña estancia coa Autónoma de Barcelona. E, bueno, sacas a mostra, disolves en ácido, a levas a esta máquina futurista que te vai aportar o perfil dos elementos desta peza e podes ver un pouco como era a composición deste medio. E, por último, para solventar sobre todo o problema de identificación, temos a última metodoloxía que estamos incorporando, que é a zorqueoloxía por espectrometría de masas, ou zooms para os amigos, que, por dicilo a grandes rasgos, é identificar o que nós non podemos a simple vista. Cun exemplo, nós atopamos esta peza en Coveiros. Sabemos que esta peza, polo estudo que lle fixemos, forma parte dun oso longo, iso quere dicir que é do brazo do antebrazo. Sabemos polo grosor da diáfisis que é dun animal grande, que pode ser calquera destes, incluso un cervo bastante crecidito, pero non sabemos exactamente nin que oso en concreto, nin que animal en concreto. En este caso nos interesa moito sabelo, porque aquí lle deron 2 bons golpes para seguramente acceder ao tuétano, e aquí ten uns cortes que indican que esta pieza pues, seguramente foi desarticulada, foi descarnada, etc. Entón, temos aquí un interese moi grande porque esta peza nos vai falar directamente de estrategias de subsistencia, neste caso dos neandertais. Entón, como funciona o zooms? É complicado, vou explicar rápido seguramente mal, pero bueno, nos nosos restos orgánicos, que neste caso serían os osos e os dentes, se conserva dentro unha proteína que é o coláxeno. Este coláxeno forma, nesta representación, salvando un pouco as distancias, forma esta especie de hélices que está compostas por unidades básicas que serían os péptidos. Cada péptido ten unha masa, ten un nome, se pode identificar. Por exemplo, se poñería deste xeito. Entón, cada animal, incluíndonos a nós, temos unhas cadenas de coláxeno cuns péptidos que, en algúns casos, estarán presentes, noutros non. É un pouco como o ADN. Eu, por exemplo, teño os ollos castaños porque no meu ADN está o xen que me permite ter os ollos castaños. Un cervo é un cervo porque ten os péptidos que é o que determina isto, en parte. Entón, por exemplo, co estudo destas hélices de coláxeno, pois, temos que, por exemplo, temos o 1550.8, vale? Pero este está presente en cabalos, está presente tamén en cervos, etc. Se se continúa ampliando esta secuencia, temos que, en conjunción con este, tamén temos o 2131.1. Pois xa sabemos que os cabalos non teñen este péptido no seu coláxeno, pero os cervos sí. Entón, é unha maneira bastante doada e relativamente económica de identificar todo aquilo que é imposible identificar a simple vista. Puntos negativos, porque todo ten que ter algún punto negativo tamén. Como falábamos do coláxeno, é unha metodoloxía que aquí actualmente non se pode facer porque non temos os medios nin os especialistas. Entón, o estamos solventando colaborando con unha investigadora da Universidade de Tübingen, que lle acabamos de enviar as mostras, e, bueno, esperamos para despois de verán ter unha batería de identificacións destas pezas alteradas tanto por humanos como carnívoros para entender un pouco mellor cal foi o papel de cada unha destas especies no xacemento. E, bueno, estas son as perspectivas do que traballamos ata agora e seguiremos traballando neste ano que me queda de tesis e doulle paso ao seguinte. Muchas gracias,